Tanto os funcionarios da Deputación da Coruña como os membros da Corporación Provincial poden aportar o seu grande area na loita contra o coronavirus. A Administración Provincial pon en marcha unha campaña de recadación de fondos para apoiar a investigación de vacinas e tratamentos médicos fronte ao COVID-19 que están a desenvolver os equipos multidisciplinares na Universidade de Santiago. Con este fin, facilitou os datos unha conta bancaria a todo o persoal para que podan realizar os seus donativos. Nestes días xa se registraron numerosas doazóns. Por outra banda, o Concello de Lousame está a tomar medidas para axilizar o pago aos proveedores e reducir así as consecuencias da falla de liquidez. A Corporación Municipal aprobou dous recoñecementos extraxudiciais de crédito por valor de 166.000 euros para o pago de facturas presentadas en 2019. A intención do Goberno Municipal é enviálo o luns á Deputación para que poida ser publicado no Boletín Oficial da Provincia co fin de que se aboen as facturas antes de fin de mes.